Sempre há unha primeira vez. Sempre há unha primeira vez. As 54 mulleres e homes que compomos a candidatura de Nos Unidade Popular representamos a Galiza que non choromiqueia, nen se resigna. A Galiza que non cala e luita. A Galiza inconformista, rebelde, luitadora, insumisa, coraxosa. A Galiza do traballo, a Galiza da mocidade combativa, das mulleres que non baixan a cabeza. A Galiza sen complexos, a Galiza que cando cai volta a levantarse. A Galiza intransixente con toda forma de injustiza e desigualdade. A Galiza que acredita no seu pobo e na nosa nación. A Galiza orgullosa de pertencer ao mundo do traballo. A Galiza dos movimentos sociais, do sindicalismo nacional e de clase. Do asociacionismo cultural. A Galiza que se mobilizou contra a LOU, que participou activamente nas greves xerais. Contra a desfeita do Prestige, contra as guerras do Afganistán e do Iraque. Contra o PP, en apoio da Palestina, contra o machismo e o patriarcado. Somos 54 homens e mulleres de idades diferentes, representativas da diversidade laboral, asalariadas con contrato fixo, desempregadas, traballadores en precario, emigrantes, estudantes, coñecidos pola nosa traxectoria e compromiso cos valores da esquerda, con unha Galiza libre na Europa. Vota Nos Unidade Popular.